Son filloas, este micrófono está desenchufado e imos a falar un pouco de ChatGPT. ChatGPT vai a ser a única colabo que hai no pé, con Conan Kid, un artista de Argentina. Unha cousa que me flipa é atopar un rapaz do outro lado do mundo para facer unha colaboración porque ambos compartimos unha sensibilidade creativa e musical moi semellante. Esta colabo para min suple un problema que eu viña tendo de antes. É moi bonito que na escena galega haxa ahora tantas sensibilidades distintas e xente facendo distintos tipos de música que nos una ao idioma, pero para min era super importante atopar unha persoa que compartira esas referencias musicais, as referencias do hiperpop e simplemente xuntarnos polo feito de que nos guste facer o mesmo, máis alá do idioma. De que fala ChatGPT? Para min fala da industria musical, de como eu penso que hai unha necesidade de crear moitas cancións en pouco tempo. Entón, como non, fago uso da retranca e digo, se non podo co inimigo, pois vou unirme a él e irónicamente digo que vou utilizar inteligencia artificial, por exemplo, ChatGPT, para que me faga as letras das cancións, facelas moitísimo máis rápido e ter unha carreira con moito menos corazón. Ademais, podría dicirse que a canción tamén fala de dúas cousas máis: o difícil que é encaixar dentro da escena sendo un bicho raro. En segundo lugar, como as artistas, pues temos que vernos obrigados a facer contidos en redes sociales en lugar de cancións para promocionar o noso arte. Non o sei, non teño respostas para todo e ni sequera penso que teña razón, pero me gusta pensar que as miñas cancións fan reflexionar sobre estos temas. E se non che gusta comerte a cabeza e o único que che mola é bailar e darlo todo na pista, ChatGPT non che vai a deixar indiferente. Así que mañá, escoita ChatGPT.